Iria, mira, o que fixo o papá... Non é eso. Dóeme a cabeza. Marcho. Pero, Iria, espera. María, antes ou despois vais a ter que dicir á xente que Suso fuxiu. Mañá xa o vai saber todo o mundo. Unha nena dixo unha cousa de ti. E que dixo? Que ti andabas con Andrés mentres que papá estaba preso. Quen che dixo eso, Iria? Sábeo todo o mundo. Eu sei que papá marchou pola túa culpa. Eso non é certo. Papá marchou porque non quería ir ao cárcere. Esta. Chupiño, a modo. Que? Gaime na gorxa! Esa avó, esa que está aí desinfectando todo, queimando todo canto bicho hai aí dentro, ame. Canto é? 1000. 1000. 1000 non teño. 1000. Pesos. Ah, pesos. Hola, María. Suso, non ven contigo? Non. Pois se tense que presentar. Está en liberdade baixo fianza. Sí, pero non vai vir. Marchou do país. Vale, se iso é o que queres, deixaremos de vernos. Entendio, Andrés. Non quero que Iria sufra máis. Entendo perfectamente. Temos que comercializar o produto, teu. Ah, quer máis frascos, non? Frascos non, home, frascos. Pensa en grande. Caixas. Caixas cheas de frascos, envasados, etiquetados. E teño o nome, O Curraxil. É o seu home, Andrés. Sí, pero que non sei por que ten tanto empeño en defendelo despois do que fixo. Dale tempo. É que non quere tempo. Non me quere ver máis, sabes? Sinto que as cousas acabaran así. Cura a gripe, cura a dor de cabeza, a dor de cadrís, a neumonía, a enfermidade do bico e a lepra tamén. Cura eso e ainda outras cousas que non sabemos. Xa te podes ir desfacendo de todo este arsenal, Evaristo? O Curraxil non se vende máis. Mi caje no tren das 3. Sei que me portei mal. Perdóasme. Sabes que non debería. Xa o sei. Nós sempre nos lo contábamos todo. E vai seguir sendo así. De verdade. Aquí había unha mancha que levou toda a semana intentando quitala. Delle co brus, delle co... e non daba. E agora que o Curraxil desaparece. Oh. Pois eu estou pensando eu que ainda podemos seguir aquilando co Curraxil, Atención, xentes, que hai un... Pero mira como metes o... Un pequeno fallo. Igual consiste en frotar... Pero que beba a túa prima, mira como estou, Pero... Vendesme a camiseta... Hai que botar máis. Pero... Evaristo... Aí está outra vez o tolo de Lucas. Se non facemos barullo, non se dará de conta de que estamos aquí. Eu creo que debíamos de marchar, Fito. Non. Cando está así, non lle fai mal a ninguén. Está como unha cabuxa. Sempre igual, todos os días bailando no acantilado. Pero sabedes por qué? Porque Lucas escoita unha música que ven do mar. Diz que nesta praia afundiuse un barco cargado de acordeóns. Sí, e dis como ven as ondas, os acordeóns afundidos soan. Sí, teño escoitado algo deso ao meu pai. Pois o que lle pasa a Lucas é que escoita a música e ponse a bailar. E tamén se vai a espido no mar. Está como unha cabra, A min tamén me dixeron que tamén fala cos paxaros. E non deixa chegar a ninguén aos acantilados. Sí, pero como nos vexa, levámola clara, Fito, cala que teño medo,
que oíste, Baristo? Diz que o Consello quere organizar un concerto. Un concerto de qué? Non sei, Sonia. Quero que sexa unha cousa así, tirando cultural e tal. Hola. Sabedes que? Diversifiquei os meus horizontes empresariais. Cheira chamusca. E agora son representante artístico. E a quen va a representar? Non, non tô ninguén, pero o Consello vai ser o meu primeiro cliente. Mima, que perigo. Non me digas que te vas a encargarte de organizar o concerto. Pois sí, non falei con Celia, pero está todo pensado, Paulino. Xa sei por que cheira. O que lle bota fume a chimenea deste home. Cuidado, cuidado. Teño franse que atrevida é. Celia saberá apreciar o manager que levo dentro. E conseguir un grupo para esa actuación, xa veredes. E a quen pensas traer? Sorpréndenos. Por unha vez. Non sei, pero ben sabes que as ideas xordan esta cabeza como un mananxial, xa aparecerá algo. Non penses demasiado, non che vai a volver as cefaleas. Es que? Unha planta de baristo. Unha orquestra? Que vos parece unha orquestra coas guitarras, os teclados, a vocalista? Ai, falaches, unha boa vocalista pode facer maravillas, E se ten boa planta xa, ai, miña nai. Che, é que traen un bo par de jojós, acórdate. É quieto aí parado, Mellor un vocalista, non? Os vos gogós. E que a Ginati tamén non perdes chance, Non ia ser ti o único. Paula canta moi ben. Non a vistes bailar. E supoñemos unha orquestra que acompañe como nada, Roxo, Roxo, se che veo primeiro aí, Non pode ser, Chano. Non podemos traer aficionados. Hai que traer músicos profesionais, entendes? Unha atracción, algo. Non sei que esa atracción chamoleira, pois. Farroca agraria, home. Chamo, xa verás. Eso sí que é boa música. A que lle chamarás ti boa música? Esto de guitarras eléctricas con gaitas está moi ben, Sí? Se lle meten jaita daquela... No, pero eses non nos podes traer aquí, estás. Por qué? Porque son moi heavies para traelos aquí. Vamos desmontar todo isto. Como non ibas quedar ti se os conseguises traer, Ladislau? Que? Conseguir? Pero dubídalo por un momento. Agora mesmo chamos Leria Voices. Leira Voices. Pois a ver se é certo que os traes. Por certo, tía e eu temos algo pendente coa alcaldesa. Ai, sí, hai que negociar aí duramente. Pero tranquila que falo. Marchamos. Hasta logo. Hasta logo. Acabáronse as polémicas na radio. Estou preparando un discurso e quero as liñas fechadas mentre eu falo. Pero, Celia, a polémica é ti. Sí. É mellor que non aparezas tanto pola emisora. O Consello ten que estar representado na emisora municipal, Paula. Xa, pero é que acabarás por converter Radio Portozás en Radio Celia. E non foi eso que acordamos cando me nomeaches directora. Claro que o Consello ten que aparecer representado na emisora, Celia, pero de outra maneira. Claro, dunha maneira que non inclúa berros, nin insultos, nin... De acordo, de acordo. Pois decideme vos o que teño que facer. Non sei, podes patrocinar un programa, por exemplo. Patrocinar un programa? Pois non parece mala idea. Podía ser un programa sobre algo típico da zona, non? O encaixe. Que vos parece un programa sobre o encaixe? Moi boa idea, Chano. A mí non me parece tan boa. Porque así me gusta, Chano, que teñades iniciativa. Viches, teño iniciativa. Formades un bo equipo, nena, formades un bo equipo. Chamale, chame. Veña, adiante con ese programa sobre o encaixe. A traballar, veña. Encaixe. Esta concha seguro que lle vai gustar a Dan Florencio, É moi rara. Pero temos que conseguir 20. Pois non sei onde ximos encontrar. É mellor que vayamos cada un por un lado, Eu non quero ir só, Por se aparece Lucas. Eu tampouco, antes de encontrarme con ele, prefiro suspender. Mirad ali! É un paxaro. Pobriño, está ferido. Non lle toques, podelo empeorar. Sí, debe de estar ferido, Respira mal. Témolo que curar. Vámolo coller con cuidado, vale? E levamos a Don Florencio. Menos mal que escapei. Que senón a piques de haber ali unha desgracia, xuiz. Pero a ver, podes saber quen che tirou as pedras? Quen vai ser? O Zumbao e Lucas. Desta vez pasoume a min, pero calquera día pode pasar a outro. E agora quedaban xogando ali os rapasiños, O tal Lucas é o vagabundo ese que baila entre as rochas, non? Vagabundo non sei se é, pero está peor que o alemán de Cormella, E a ver, ti fixeches algo para que el te botara do acantilado? Por estas que non fixe nada,
agora que non lle plantaron a denuncia, que xa me está como unha chota. Home, estará, pero parece inofensivo. Ai, parece. Ademais, é que nin sequera che rozou. Non me rozou porque escapei a correr. Pero imagine que lle fai isto a un neno. É que lle parte crisma ou algo. Entón estás decidido a denuncialo. Decidido, sí. Onde hai que firmar? Por que non o pensas mellor, Currás? O manicomio con Euto. Primeiro, iso de metelo nun manicomio teño que decidirlo eu. Moi ben, pero mentre vostede decide, eu xa vou denunciando, Xuís, unha denuncia en condicións, Sí. Con indemnización e todo, Sí, sí. Pero supoño que o tal Lucas é insolvente. Insolente tamén son eu. E máis non ando por aí aos pandullaxos que a xente, Ajá. Evaristo, pues... Están escuitando o primeiro programa de A Palillar. As nosas liñas están abertas para resolver calquera dúbida que teñan. Media hora falando do encaixe e ningunha chamada. Non querías un programa sobre encaixe? Sí, muller, pero... Pero, debiche quedar a cabeza descansada, Espera, hai unha chamada. Temos a primeira chamada. Hola, bos días. Mire, queríalle dicir que os puntos básicos de encaixe sonlle 4, non 3. Medio par, parenteiro, sursido e cordón. Efectivamente, sí, 4. Dixen só 3. Debiu ser un despiste. Gracias pola súa corrección. Outra cousiña. O viril non é unha mestura do cordón e do medio par, senón do cordón e do par enteiro. Sí, do cordón e do parenteiro. Eso foi o que quixen dicir. E por agora rematamos con A Palillar. Despois volvemos con noso programa, un espacio patrocinado polo excelentísimo Consello de Portosás. Que desastre. Sí. Parece que metiches bastante a pata. Con moito estilo, pero... Culpa é túa. Miña? Sí, túa. De quen foi a idea de facer este programa? Home, visto así, é culpa miña, sí. Non se pode facer un programa sobre encaixe sen ter nin idea de encaixe. Pois haberá que deixar de facer o programa. Si, home, para que volva a Celia a darnos la vara. E que facemos? Facemos non que fajo, Chano. Terei que aprender a palillar, non me queda máis remedio. Os non sei que bois, uns con moita gaita e tal. Eses, nano, eses. Por que ris? Canto cobran? Que lle ven menos nada, non? Non, segurísimo, queremos eses, teñen a data libre, non? Si, pois xa está. Ala, talojiño, veña. Oiche, Evaristo, xa temos grupo para a actuación musical. Sí? Sí. A quen contrataches logo? Eses que dixía Manco e non sei. Os non sei que bois, os da gaita, home. Moi ben. Sí. O caso que o representante ría moito cando lle dixía da gaita, mira ti. E onde está o chiste? Eu que sei. Son un grupo de rock coñecido, non? Sí. E veño tocar a vila, non? Pois xa está, que máis queren? Xa, pero o canto é... Pedía medio kilo, pero veño por 4 setas. Caracho. Si tamén cantaba eu, Podes saber a que ven tanto interese por aprenderse a palillar? É que me interesa moito esa parte da nosa cultura. Claro. Mira, iso está moi ben, sí. Precisamente acabo de escoitar eu pola radio unha locutora falando de palillar que non tiña nin idea. Oiches, maná. Sí. Estiven a punto de chamar, O que pasa é que non te quería meter nun compromiso. Toma. Cala, que vergonza. A ver, primeiro, imos encher o lixo. A ver. Énchense así. De arriba para baixo e de baixo para arriba. Vale? Sí, non, dito así parece fácil. Facilísimo. Así. Ai, María, ti podías dar clases de encaixe. Iso é lógico, non que as deu pola radio. Ti atende o teu. A ver, fíxate en min, trai. Eu voume. E pensa no que che dixen. O curso de encaixe non é mala idea. E ti és unha boa mestra. Que facedes, E ese paxero? Encontrámonos na praia, e está ferido. Deixade medo. Parece un javián, non? Non.
É un miñato. Parece que está a punto de morrer. Onde o atopastes? Nos acantilados. Debeuse de chegar ás rochas para atacar os niños dos araos e comer as súas crías. É lo que son saraos. Os araos son aves mariñas que están a piques de extinguirse. Claro, se os miñatos lle comen as crías... Non, non é por iso. Estánse extinguindo por causa do home. Só quedan algúns exemplares nas Illas Isargas, no Cabo Vilán e nas Cíes. Que comen os niñatos as partes das crías dos araos? Pois comen coellos, ratos... Pois haberá que buscarlle algo de comer, non? Que? Vais salvar ou... Haberá que intentalo. A que pensa facer? Aínda non o sei, Fito. Xa colleste as cunchas todas? A mí quedame 10 máis ou menos. Pois veña, ide buscar máis. Do miñato xa me encargo. Veña. Miñato bonito. Aí tes, Blanca. Adiós, María. Graciñas. Levo aquí 3 horas e ainda non dei nin 2 pasadas. Eso pásache porque non te centras, Pauliña. Ímolo deixar, María. Está claro que non vou aprender a palillar. Pero non me sexa derretida, ti pensa no programa, Pauliña. Berta ten razón, María. Tiñas que ensinar a palillar. Podíalo facer pola radio. Sí. A ti que dis? Eu na radio. Sí. Pinta o eli. Pois eso, dar clases de palillar. Si, só de pensalo entramos nervios. Que nervios, muller. Que ti só ias vir de invitada. O peso do programa levo eu. Mira, Pauliña, a min gustacheme moito a radio, pero sentadiña na miña casa, sabes? Pero que problema ias ter por contestar as preguntas dos ointes? Con esta voz de pito que teño. Bo, o importante é o que contes. Ti estás segura do que me estás propoñendo? Estou segurísima. Veña, por favor. Non sei que che diga. Dime que sí. Unha vez que te posa a falar, perdelo medo todo. Xa verás. Tens razón. Por probar, non perdemos nada. Sí. Veña. Lucas a pedradas con Currás. Mesmo presentou unha denuncia contra él por agresións. Non sei, vindo de Currás. Que sabes de vida de Lucas? Pois que ten estudios de ornitoloxía, que un día chegou á vila, instalouse, e agora dalle por bailar só na praia. Estás segura de que non é agresivo? A xente sempre lle escapou, non creo que houbera ocasión. Hombre, pode que Currás foses a primeira ocasión. Se queres vemos o seu historial, teño aquí. Que? O que eu che dicía. Lucas ten un trastorno de conduta, pero non é violento. E as pedradas de Currás? Fíjate ti de Currás. En serio, non creo que lle vá a facer mal a ninguén. Vale, se te o dis, quedo máis tranquilo. Gracias, Berta. Marcho. Non queres tomar un café? Gustaríame, pero teño traballo pendente. Vale. Hasta logo. Hasta logo. Aquí só hai cunchas de mexilón. Pois desde xa temos unha chea delas. Vámonos de aquí, ó. Temos que seguir buscando pola praia. O que, ó? Baixar aí para que Lucas nos vexa? Vai ter se queres. Eso, vai te ti xa está valente. Ei, por aí anda alguén, Teño medo, É como se xa Lucas... Mirade! Vámonos de aquí, ó. A ver, Celia, ti buscas un grupo musical. Busco, como che diría eu, un concerto cultural de vanguarda. Ai, que bonitas palabras. Así que este ano, da Coral de Cormelle, nada de nada, outra cousa. Quero un proxecto espectacular para maiorías. Algo de nivel, non? Porque sabes, non se vai conformar con calquera cousa. Non, claro que non. Quero algo moderno e festeiro. Sí? E que tal un grupo jalejo con proxección internacional? Eso gustame. Sí? Pois xa sei o que necesitas, Celia. Os Leira Boys. Non sei de que, pero soanme. Sí, muller, sabes, fan música de jaitas a ritmo de rock. A cuchiqueira que están en todas as listas. As jaitas atraen a xente de idade, non? E o rock para a mocidade. E pensas que os podes conseguir?
Se che dixo que xa están conseguidos? Non me dijas. Non che dixo? Sí que che dixo. Por fin, Portosás vai ter un concerto acorde aos tempos que corren. Pois sendo así, adiante. Sí? Sí, mira ti por onde vai resultar que és un bo promotor musical. Muller, eu sempre fui un home de negocios, non? E xa sabes que business are business. Serio. Sí. Bueno, felicito, che, Ladislau. Non é nada, E dígoche outra cousa, Cando estar estea instalado no cume do managerismo internacional, nunca esquecerei que fuches ti a primeira me dar esta oportunidade, Celia, Vale. Pero o importante é que Portosás vai ter un gran concerto de rock. Bonitos pendentes, A cuchiqueira. A ver, empezade polo principio. Que Lucas tiña un pau de 20 metros polo menos. 20 metros. Estamos seguros disto, non? Sí. Fito ten razón, Andrés. Lucas tiña o pau e ameazounos con el. E seguro que non vos metestes con el? Que va? Nós andábamos buscando cunchas polas rochas tranquilamente. Pero si, el. Eu teñolle medo. Crees que podemos seguir indo á praia? Home, eu supoño que sí. Pero procurade non achegarvos moito ao acantilado, E vale? se volve Lucas, que? Nada, non vos preocupedes, xa me encargo eu de todo. Pero non lle dixas que fomos nós que encho deixamos, Nada, tranquilos. E que vas facer? Home, primeiro falar con Lucas e ver que pasa. E na sección a palillar de hoxe contamos coa colaboración dunha muller que leva palillando desde os 6 anos. Ela contestará as vosas preguntas. Bos días, María. Bos días. Benvida ao noso programa. Damos paso xa a primeira chamada. Hola, con quen falamos? Bos días, son Rosa. Ai, hola, Rosa, que tal estás? Ben, mira, queríache preguntar como teño que facer para que os entredous saian ben apertadiños. É moi fácil, mira, tes que trazar as liñas das beiras moi rectas e poñer as distancias moi parellas aos seus picados. Eso está? Gracias, María. Moitas gracias a ti, Rosa. Tes algunha pregunta máis? Non, pero xa que me deixes falar, teño unha queixa. Sabes cantos metros me acaba de expropiar o Consello para as beiras rúas? Si, muller, non é a primeira que te queixas, pero mira... Se non te importa, Rosa, estamos aquí para falar de encaixe. Damos paso á seguinte chamada. Hola, bos días. Hola, son Inés. María, como teño que lavar un encaixe de liño para que non encolla? Sempre en auga fría, Inés. Ten en conta que o tes que alisar a medio secar. Ves? Eso lle dixen eu a miña cuñada. Pois o outro día empeñouse en que non e queimoume un encaixe co ferro. Se algo me contou. Pero é que aínda por riba retiroume o saúdo porque lle rosmei. Pois mira ti que é curioso, ela pensa que és tía que non lle falas. O que tedes que facer é aclarar as cousas. Moitas gracias, Inés. Pero temos que facer unha pausa. Volvemos agora. Amancio, que che repito que nese libro non ven como curar o miñato. É porque me teño que fiar de ti. Porque hai que apurar. Así que déixate de libros e de lerias. Por lei, cando se atopa un paxaro ferido como este, hai no que levar a un centro de recuperación de aves. E ti sabes onde está o que queda máis cerca. Está en Oleiros. Non chegaríamos a tempo. Pois vamos yo levar ao veterinario. Morrería antes de chegarmos. Témolo que curar nós. Se Deus puxo o paxaro nas nosas mans, por algo sería. Ti e máis os teus avisos divinos. Pois claro que sí. Ti sabes o que significa ese paxariño medio esmorecido? Unha proba dos desastres ecolóxicos. Dos incendios, sobre todo, sí. Que incendios? A principal ameaza desta especie é a caza. Pero ti que dis, Os cazadores son os máis ecoloxistas. Os cazadores ecoloxistas. É o que me faltaba por oír. Mira, Amancio, non vou discutir contigo. Pois eu sí. O que sí é certo é que a este paso imos quedar sen aves rapaces. Cos esforzos que fixo o teu Noé por salvar os animaliños do diluvio universal, Que queres dicir con o meu Noé? Amigo dos cazadores? Eu non son amigo dos cazadores, eu son cazador. Darwinista. Teócrata. Charlton Heston. Nancy Reagan. Hola, Lucas. Pasa. Que tal? Como está? Lucas, mandei que veñase para falarmos un asunto. Eu son o xuíz. Eu non. Xa o sei.
Lucas, que pasou no acantilado con Currás? O que tiña que pasar. Currás denunciou, non? É certo que lle tirou unhas pedras? E fixenlle mal de ver isto. Non, realmente non. El tampouco tivo tempo de facer mal ningún. Lucas, vais a ter que someter a un exame psiquiátrico. Por qué? Queremos saber se está enfermo. Enfermo de que? Só é un recoñecemento, non se preocupe. Xa me fixeron un. Sí, pero foi hai tempo. E agora hai unha denuncia contra vostede e temos que facer outro recoñecemento. Non lle fixen mal ningún. Xa, pero pode que a próxima vez sí que o faga. Lucas, que está facendo? Regálame este armario. Facía dele un bo pombal. Xa tiven un parecido. Ok, gracias. Non, a ti, tá logo. Ei, nenos, asunto amañado, Xa tendes grupo musical. E Celia está encantada cos Leira Voices. Cosa rara. Sí? Sí. Pois, cando teñas un momentiño, hasme dicir como fixeches, Ladislao. É por qué? Por qué? Porque aquí pon, mira, o Leira Boy está grabándose o segundo LP. E mira que pon aquí abaixo de todo. Que só atenderán compromisos moi especiais. Ai, pois isto debe ser un compromiso moi especial porque a mí xa me asinaron un contrato. É por aquí. Isto vai valer millón. Pero isto non son o Leira Boy, Ladislao. Como que non? Este é o grupo estranxeiro, non é o grupo estranxeiro. A verdad cá. Lera Boys. Lera Boys é inglés toda a vida. Lera é queer. Sí. E Boys é rapaz. Rapaces con queer. Ben, que problema terá como visten os rapaces, non? Lera Boys é un grupo de homes que fan estritis masculino. Oíste saber isto? Xa sei quen son! Non serán os que van vestidos de negro e con antifaces así tipo Sexy Boy? E os antifaces tamén son de cuiro. Sí. Todo Como o zorro. Pero o zorro non anda espido por aí, E dixo unha cousa, Ladislao. Celia estaba de acordo con isto. Non creo, Non creo porque non lle vin firma de Sari en ningún lado. Estás me vacilando, Que vai ser un grupo de... É un grupo de estritis. Es ben tan tarantán, Se hasta cheiras a cormillenta. Un por un, a modo que a xestión non está rematada, que ainda podo... Tal, Mariso, ainda podo darlle para atrás e contratar outro, e se non lle decides nada, non ten por que saber nada. Home, sempre cando lles pagues. Pois se firmaron anda que recobrar, Non te zafas, che. Non che queda outro que contarlle a Celia. Pois xa yo contarei, ainda teño que facer un par de chamadas e xa. Bueno, se non lle diste, dixo eu, Pois corre, vai, dillo. Pois vou, a ver que teño que vir facer eses calallos a Portosás. Evaristo, Me caje na Mariluz, é que vou eu cando a ti dixillo a Celia. Arriando. Magui, quédame no bar traballando, non roendo. Quen é o chiche? Recordámosles que se queren facer algunha chamadas, nosas liñas están abertas. E agora continuamos coas cuestións teóricas sobre a arte de palillar. O encaixe xorde na historia dunha maneira exótica, pero hoxe en día supón unha volta ás nosas raijames. E damos paso xa á primeira chamada. Bos días. Bos días. Mire, eu quería lle facer unha pregunta a María. María colaborou con nos onte, pero hoxe xa non está. Grazas pola súa chamada. Continuamos. Un dos motivos da expansión do encaixe é a produción de liño. Ocupámonos da segunda chamada. Bos días. Eu quería saber cando volve María. De momento non o sabemos. Algunha pregunta sobre o encaixe? Ningunha, gracias. Gracias a vostede por chamar. Ocupámonos da última chamada do día. Quería vos felicitar polo programa. Eu acabo de chegar da compra e puxen a radio agora mesmo. Xa falou María? Non, María non falou, non. Hoxe non veu. E así rematamos. Gracias por acompañarnos. Deixámolos cun pouco de música. Un día en antena, os seguintes xa preguntan por ela. É a primeira vez que un programa de Radio Portosás ten tanto éxito. Que facemos agora? Está claro, Chano. María ten que volver. Si hai na que convencer para que volva a colaborar no programa. Non hai problema. Falas ti con ela? Os nenos atoparon un miñato ferido, Melgacho. Teño na casa tapado cunha manta, pero non mellora. Téndelo fechado. Mala cousa. Ves? Xa lle dixen eu que non o había que tapar.
E sabes que solución propoñía el? Darlle coñá. Estáse pondo do norte. Melgacho ten razón. Temos que deixar de discutir e atopar o xeito de curar o paxaro. Porque haberá algunha maneira de curalo, ou non, Melgacho? Algunha hai, sí. Dinos o que temos que facer. Hai un que sabe como curalo. Xa, pero quen? E onde está? Xa vos atopará el. E aquí o Lince confundiu os nomes todos. É que primeiramente eu son de idea que o grupo ese que contratou a ovella esta non ten que vir a Porto Sás a nada, pero a nada, Celia. Celia, ti sabes o que fan? Se le foi un conflito idiomático, entendes? Pasalle a calquera. Dixeronme malo nome e contratei o grupo que non era, xa está. Desnudista, Celia. Total para andar por aí co xuraliño aire. E non, mira ti que mérito. Homes deses todo musculazos. E os corpos, Celia, os corpos. Preparados completamente para seducir, completamente. Para seducir moderadamente, é que van ensinando o papo da perna, mailo calcaño e... Así que é un grupo de sexy boys. Serán. E van vestidos de garda civil e depois van sacando o traxe, amado tricornio e van quedando sin nada. E adeus as camisas, adeus os pantalóns e quedan como a Tarzán, Celia, quedan como a Tarzán. Os pantalóns podemos dicirlle que non saquen. Que cala a boca, Ladislau. Que máis fan? Que máis fan? Sí. Fan o carallo, fan que acaban quedando como viñeron o mundo, che. Pero con antefase, unha cousa fina de todo, con clase... E que queredes que faga eu? A estas alturas non vou desconvocar a actuación, digo eu. Aí non. Pois comigo non contendes, Que a min esta película non che me gusta nada. Eses homes, Celia, soben no colo das mulleres. Elas veñan a berrar como a posés, pero que pasa? Así que é un espectáculo participativo. Participativo de todo. Homes de case 2 metros de altura, grandes como armarios, untados en aceite, meneándose como asalgueiros, espectáculo, pero... Está calado, si pensan que son a rehostia e dan peniña. Son artistas, currás, artistas. Son artistas, a que si? Teñen que veñan, non? Sí, a ver. Celia, que che vexo algo na fura de diante, E se fosen mulleres, que currás? Se fosen mulleres jojós, sería completamente distinto, che. Como queres comparar unha cousa ca outra? Se non cabe na cabeza de ninguén. Celia. Por eso quero comparar, por eso quero que veñan. Que veñan, non tens que facer por aí, non te levar, ti que, ao pasar. La veña, xa está. Tiñalos que ver, María. Todos eran a pedir que volveses. Sí? Fixéchelo de maravilla. Que crees? E decías que tías por nerviosa. Sí, pero non repetiría por nada do mundo, Se che ofrece un programa para ti só, a que? Sí. Nin pensalo. Pois a min pareceme que o debías facer, María. Pero vos as dúas estades de broma. Eu non teño nin idea de radio. É un momento de aprenderes. O día do teu programa houve máis chamadas que nunca. Pero deixadme que o pense, vale? Non penses máis e decídete. Podes facer o programa que ti queiras e como ti queiras, Pero, Paula, ti estás segura de que eu podo facer un programa de radio? Pois claro que sí. Veña, por que non pasas mañan pola emisora? Decídete unha vez, muller. Vale, veña, fago un programa de proba. E se sai ben, sigo. Pero o primeiro é de proba. Así me gusta. Aquí te la primeira ointe, Marcho. Pois agora sí que estou preocupado polo de Lucas. Se os nenos din que tamén lles quixo pegar, a cousa é seria. Estive falando con el. Díxenlle que lle íamos facer un exame psiquiátrico. A ti deuche impresión de ser agresivo? Home, está bastante peor do que eu pensaba, A mellor non necesita que o internen. Xa, pero que outra solución hai? Poida que abonde cun tratamento. É que non vai medicar estando só. Home, non sei. Podíame encargar eu. Non, Berta, ti non podes estar con ela todas as horas. Non. Tás razón. E que lle pasaría para quedar así? Non sei. Din que empezou a cambiar cando deixou a muller. Tanto lle afectaría? Estas cousas non lle afectan igual a todo o mundo. Xa. Supoño que non. Oi, que andará facendo? Como nos vexan... Como nos vexa a liscar a fume de caroso. É mellor que marchemos, El anda seu, muller, ou non o ves? Toma, agora sí que nos viu. Ei, esperadme. Ai, corre! Ai, axudadme. Non me deixades aquí só, ai. Ai, ei.
nós non estábamos facendo nada malo, Só viñamos buscar unhas cunchas, de verdade, pero xa marchamos. Ei, o Xi sabe que estamos aquí, Hai que facer algo a esta ferida. Pero non me vas facer mal. Por que corrías? Quería escapar, Por qué? porque pensaba que me ia espejar. Por qué? Non o sei. O caso é que me dói moito. Así mellor. Sí, Como te chamas? Fito, Eu son o Lucas. xa o sei. Gracias. Tens que coñecer os meus amigos. Onde están? Andarán agachados por aí, non sei. E despois seguides facendo o mesmo cos seguintes pares volteados. Que decía que non tiña nada de que falar. Era visto que en canto perder o medo, o ia facer ben. Temos unha chamada, hola? Ola, estou facendo unha puntilla e a almofada non se me axeita. Por que será? Muller, ao ser a puntilla estreita non che tan xeitosa unha almofada das anchas. E que fago coa que teño, María? Aproveita para faceres colchas ou panos. É que as puntillas véndense mellor. Hai que axudar a economía da casa, que o meu home está xubilado. As pensións non dan para moito, verdade? Muller, imos tirando, pero aínda teño 2 fillos estudiando fora. Xa podían pôr un instituto en Portosás. Non é a única que o pensa. Graciñas por chamares, sorte. Temos outra chamada, hola? Hola, María. E xa que non hai instituto, o Consello ben podía dar unhas axudas para transporte. Ti sabes canto pago polo autobús dos 2 fillos? Moitísimo, ben non sei. Sinto, pero teñoche que cortar. Sí, parece que temos unha chamada urxente, hola? Hola, María. Son Celia, alcaldesa. E por alusións quero dicir unhas cousiñas. Xa está ben de falar do Consello. Celia... Isto debía ser un espacio cultural, non? Muller, iso é o que intentamos facer. Pois as últimas chamadas de cultural pouco tiñan, María. A ver, di o que teñes que dicir. Quero dicir que o Consello tamén fai cousas. O que me decides do espectáculo cultural que temos organizado, É certo, aproveitamos para recordarlles a todos os nosos ointes que o sábado pola tarde hai unha actuación no Porto. Os chamados Leather Boys, un grupo de sexy boys. E xa está ben de falar de política. A palillar, María, a palillar. Amén, un pouquiño de música para disimular. Parece que a alcaldesa necesita unha tila, O 4. Rea, como se puso Celia? Ti tranquila, María, que é un éxito. Ti veches moi ben, María, sí, señor. Fase a ter a ver canto tipo se espíndose, che. Non me vai dai. Mira para estes fenómenos. O que lles pasa é que son uns acomplexados. Acomplexados, disque. Quena, cando queiras demostramos o contrario, Veña, veña, prométoche non rir. A vos non vos gusta ver estritis feminino? Feminino de mulleres, sí. Pois mira ti por onde, a nós tamén nos gusta ver estritis masculino. Masculino de home, sí. Que ten de malo? Celia, con todos os respetos, pode que non sexa de miña incumbencia. Ti crees que é normal que o Consello subvencione unha actuación de sexy boys? Poño no teu coñecemento como alcaldesa que o Consello subvenciona actuacións de interese xeral. En este momento en Portosás hai máis mulleres que homes. Por se non o sabes. Hai contaxe. Hai un censo. Petróleo, hai un censo. Sí. Ai, hola, nano, dime. Que? Como que non poden vir? Que? Pero como non van vir, non? Que dis que non poden vir os boys, ó. Unha cláusula de que? É agora que facemos co carro. E as vacas todas en celo. A mona será la ti, Que pasa? Isto non teño unha xira polo estranxeiro, hai unha cláusula no contrato que di que... Mira, Ladislao. Ti é o animador artístico deste Consello, así que fai o que queiras e soluciona o problema. É que sexan sexy boys. Bueno, iso é o que quere ver a Vilanteira. Eu non. Eu sigo dicindo que podíamos chamar o grupo Heavy, invitamos uns calimochos e unhas cervezas e tocan toda a noite gratis. Un grupo media dúcia, Manjui. Polo menos. Que polas 400.000 pesetas que cobran eses desnudistas tamén perdiu a vergonza, Pero ti cando a ti veches, Invito eu, Berta. Gracias. E ti móvete, que xo anunciamos pola radio. Petróleo, aí che queda. Está loco. 400.000 pesetas, che. Está seguro de que quere enviar a Lucas a un centro psiquiátrico?
Si, que necesita que lle faga un recoñecemento en condicións. Van a internar. Pois o máis seguro é que o fagan, sí. Cústame creer que atacará a Currase aos nenos. A mí tamén. Pero non me vou arriscar a que pase algo realmente grave. Pois agora queda o máis desagradable. Haberá que o reter pola forza. Home, espero que non faga falta. Que cousas. Un home tan intelixente como el e tu liar así. Parece ser que todo empezou cando deixou a muller. Sí, diz que despois daquelo que deixou de dar clases e ao pouco tempo xa non falaba con ninguén. Si, definitivamente o centro psiquiátrico será o mellor para ele. Espero que teña razón. É que se segue aquí acabará mancándose. E cando van vir buscar? Hoxe mesmo. Tranquilo. Miñato bonito. Non podemos facer nada por el, rapaces. Se cadra, sí. Hola, Lucas. Hola. A modo. Ten xeito, Lucas. É un miñato e está ferido. Xa o sei. Lucas, seguro que sabe lo que lle hai que facer ao paxaro. Deixo, don Florencio. Viñamos para curalo, El sabe como facelo. Así que era Lucas. Que era Lucas o que? Melgacho dixo que había alguén que podía curar o paxaro. Necesitas oxígeno. E unha inyección de adrenalina. Miraron a temperatura? Non. Voulle facer a primeira cura. Despois hai no que mandar ao centro de recuperación de aves. Ali poderon salvar. María, dime. Queremos que fagas un programa diario. É un programa diario? Sí, unha especie de magazín con temas de todas as clases. Sí, claro. A ver, para o carro. Eu non de palillar, defendo. Pero noutros temas, a verdade é que non... Pero, muller, se no programa falaches de todo. Sí, ademais a xente non paraba de chamar. Ninguén o fai tan ben como a ti, María. Gracias, home. Sen contarte a ti, claro. A ver, que dis? É que vou dicir? Terei que dicir que sí. Perfecto. Sí, perfecto, todo moi bonito, pero teño que marchar. Entón, vémonos mañá, logo. Home. Bueno, vémonos, chao. Hasta logo. Isto vai ser a salvación da emisora. Sí, María era o que nos facía falta, eh? Isto hai que celebralo. Sí, celebremos. Festa. Emilio. Sí, son Paula. Mira que vas facer hoxe pola noite. Vale, pois quedamos. Ás 9:30? Vale, sí. Vémonos. Quen é Emilio? Un amigo meu que traballa nun gimnasio. Ah, nun gimnasio. É monitor de aeróbic e máis da clases de sur no verán. Que os sacaches dunha canción dos Beach Boys, ou? Queres vir con nos tomar algo? Pois, non sei, eu esperaba que o celebrasemos ti e máis eu. E lo? Home, pensei que íamos a ir ti e máis eu sós, sen monitores de aeróbic. Xa verás como che cae ben, se lle cae ben a todo o mundo. Estupendo. Imos logo. Pois non vou quedar aquí traballando, teño que arrumbar todo isto. Ti xa verás. Marcho. Ata logo. Que, xuiz? Que tal vai a miña denuncia contra Lucas? Ben, vai ben. Podes ir ao acantilado cando queiras. Van internar moi pronto. Hola, Andrés. Hola, Florencio. Vimosche falar de Lucas. De Lucas? Que, xa vos botou tamén a pedradas do acantilado, non? Pois non, Evaristo. Non, xa ves. Iso fixocho a ti. A mí sí. E tiña as súas razóns. Eu estaba ali tranquilamente aos percebes e non me metía con ninguén. É seguro que de paso estragaches algún niño de paxaros. Va que sí. De paxaros? Verás, Andrés. Lucas o que pretendía era protexer os paxaros que aniñan nos acantilados. Por eso nos perseguía a nós máis a Curras, porque pensaba que estábamos facendo mal. Ah, pero non facemos mal ningún, logo non? Se que yo fixeches. Currás. A denuncia non a retiro, Vale. Entón, que lle parece, Lucas, se vostede tamén denuncia a Currás por un delito ecolóxico? Un delito de que? Sí. Sí, se non me equivoco, a Xunta impón multas de 500.000 pesetas, non? Sí, sí, ou máis. Nestes casos, máis. Sí, por atentar contra aves en perigo de extinción. Aves?
Si, home, si, os araos. Ti estragabas de los niños cando ías aos percebes, animal. Ah, pero é que eu pensei que eran gaivotas, De que eu saiba, as gaivotas non é precisamente unha especie que este en período de extinción. Bueno, a ver, en serio, Currás, queres manter a denuncia, sí ou non? Quero... non. Non porque, como dime el Hacho, unha renuncia a tempo, ganancia de pescadores. Hasta logo, Lucas. De todos os xeitos, Lucas, vostede terá que ir a un centro de saúde. Serán uns días, Pois xusto para que lle fagan un recoñecemento, xa está. Xa era hora de que alguén se decidise a botarlle unha man. Mira. Un momentiño. Tranquila, Finucha. Teño que vos dicir unha cousa importante. Chegou o momento que todas estabades esperando. Chegou o momento de vos dicir que os Leather Boys non poden vir. Non poden vir de momento. Acaba dunha vez! Tranquilas, un momentiño. Van vir, tranquilas, Agora veñen. Hai unha sorpresa. Que sorpresa? Fala dunha vez! Hai unha sorpresa. Os Leather Boys pedíronme que os agasallemos cunha canción popular da terra, Así que imos cantar todas xuntas a paja o candil. A ver esas voces, vai. A paja o candil. As de Cormelle tamén, veña, animación. A paja o candil. Veamos, Janita. Aí, luz. Que ten moita luz, moita claridad. A paja o candil, chega atrás. As de Cormelle, vai. Pase pola túa porta. Xa está ben de todo. Que? Non vos dá pena telo que xeibar? Rapaces, este é Luis, do Centro de Recuperación de Aves. El foi quen curou o paxaro. Ajá. E Lucas axudounos moito. Sí, é un ornitorrinco deses, non? Ornitólogo, Fito. Ornitólogo quere dicir experto en aves. Lucas traballou no Centro de Recuperación de Aves hai tempo, non? Ajá, e de feito aínda segue colaborando con nós cando llo pedimos. E recordade que a próxima vez que atopemos un paxaro ferido, debemos avisar a estes señores inmediatamente, E non intentar curalo nós, non? Efectivamente. Apaja o candil, María, chus, chus. Apaja o candil, que ten moita luz. Que ten moita luz, moita claridad. Apaja o candil e achégate alá. Xa cantamos 40 veces. Donde van os Leather Boys? Xa van vir, hai outra sorpresa. Mentres non veñen, imos facer unha rifa, Que vos parece, unha rifa? Imos rifar un móvil, un móvil para que mellor cante. Eu intentei no Celia, pero...
los únicos que non fomos ao espectáculo. Han de estar todos na praza. Home, eu funte buscar porque pensei que te apetecería dar un paseo. Pero se queres imos ver os Sexy Boys. Non, que va. Prefiro estar contigo. Ademais, non quero ver como Celia sobe ao escenario para meterlles billetes de 1000 nos tangas. Como? Celia vai facer iso? Vamos. Vamos dormir aquí. Iso? Non sei, parecen acordeóns, non? Ah, será a música do espectáculo, non? Un pouco raro, non? Un striptease con música de acordeóns.